Nesta pequena bota concéntrase un enorme volume de coñecemento. No CIMUS traballamos para extraer ese coñecemento e aplicalo á prevención e ao tratamento de enfermidades crónicas. O Centro de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas, situado no Campus Vida, é a aposta da Universidade de Santiago de Compostela por unir nun mesmo equipo a científicos de alto nivel de diversas disciplinas biomédicas. Na actualidade, estamos traballando no CIMUS máis de 270 persoas procedentes de campos tan diversos como a medicina, a bioloxía, a farmacia, a química ou as matemáticas. Este esforzo interdisciplinar é o que nos permite unha maior rentabilidade ao noso esforzo investigador e, sobre todo, unha mellor transferencia tanto a nivel de práctica clínica como á industria. O equipo do CIMUS está especializado no cancro, na obesidade e nas enfermidades cardiovasculares e neurodexenerativas. Estas áreas temáticas desenvólvense en paralelo a tres campos transversais: o da xenética e a xenómica funcional, o dos fármacos e as terapias experimentais e o da bioestatística. A excelencia científica do CIMUS nestas áreas valeulle a acreditación da Xunta como Centro de Investigación Singular de Galicia. Os máis de 270 profesionais que integran os 29 grupos do centro logran publicar máis de 200 artigos en revistas científicas de alto impacto e captar máis de 7 millóns de euros para a investigación cada ano. A súa elevada competitividade a nivel internacional, xunto coa captación de talento novo e o logro dunha maior implicación dos profesionais sanitarios na investigación, son os principais avais do CIMUS na súa condición de centro singular. Xa logramos desenvolver novos nanomedicamentos que serán de gran utilidade para a administración de moléculas terapéuticas. Y hemos descubierto una proteína en el hipotálamo capaz de reducir la obesidad. Os nosos retos de cara ao futuro son seguir formando os mellores investigadores en ciencias biomédicas, convertirnos en centro líder a nivel nacional en xeración de novo coñecemento e, por outra banda, convertirnos en referencia europea a nivel de transferencia á industria dos resultados acadados.